Imos coa información deportiva, xornada de tropezos na primeira futgal. No grupo 5, só o Puebla sumou un triunfo ao impoñerse ao San Adrián. Unión, Valiño e Taragoña caeron, mentres no grupo 2, a Esteirana venceu o Vistalegre. O fútbol non sorriu esta fin de semana os equipos da comarca da primeira futgal. Dos 5 conxuntos que están a disputar esta competición, só 2 conseguiron facerse cos 3 puntos, vitais para os seus intereses neste tramo final da temporada, xa que quedan 6 xornadas por disputarse. O Puebla seca a liderar con folgura o grupo 5, logo de facerse co seu 24º triunfo en 28 encontros. Nesta ocasión, o conxunto dirixido por Chofri superou o San Adrián nun encontro relativamente cómodo para os locais. Hugo Suárez saltou enchufado ao duelo e no minuto 12 anotou o primeiro tanto para adiantar os pobrenses e repetiu no 32 para sumar o seu particular doblete. Apenas 3 minutos despois, o marcador da Alta xa lucía o 3-0 despois do gol de Martín González. Na segunda metade o dominio seguiu a ser local e no 82 pechou o partido co 4-0, obra de Diego Bendaña. Novo triunfo do Puebla, que está a unha vitoria de pechar o seu ascenso a preferente, xa que avantaxa o Cordeiro segundo en 17 puntos, e só quedan 18 por disputarse. O Unión caeu ao terceiro lugar tras encadear a súa segunda derrota seguida. Os vermellos recibiron a visita do Flavia, noveno clasificado, e viviuse un duelo igualado no Municipal de Vilas. Os rianxeiros querían sumar para seguir segundos na táboa, pero os visitantes estaban ben plantados sobre o verde e apagaban os intentos da Unión por facer gol. Non se viron dianas no primeiro tempo, pero na segunda metade un tanto a hora de xogo do Flavia decantou a balanza ao seu favor. Os vermellos non acertaron a empatar, polo que caeron pola mínima e agora son terceiros a un punto do Cordeiro, segundo, e co Vilaboa pisando os talóns a tan só 4 puntos. O Valiño é 14º e segue a 5 puntos do descenso logo de caer na súa visita ao Vilaboa. O conxunto local tomou a dianteira moi cedo, xa que só se disputaran 2 minutos do partido cando Brai Rodríguez marcou na súa propia portería. O Vilaboa non deu tregua e fixo o segundo da tarde no 22 e o terceiro chegou ao fío do descanso, no 44. Na segunda metade o Valiño intentou sen éxito acurtar distancias para buscar a igualada, polo que segue moi preto dos postos perigosos do grupo 5. Tampouco lle foi moito mellor o Taragoña, que gastou unha bala importante na súa loita por evitar o descenso. Os de Rianxo visitaron o Campo Lameiro e viuse un duelo igualado na chanciña. Sen embargo, os locais puxeron o encontro de cara antes da media hora de xogo, 1-0 que xa non se ia mover. No 43, o Taragoña quedou cun xogador menos pola expulsión por vermello directo de Alberto Collazo, algo que lastrou o equipo na procura da igualada. Os rianxeiros seguen pechando a táboa, pero as matemáticas aínda están do seu lado, xa que teñen a permanencia a 12 puntos e faltan por disputarse 18. No grupo 2, a Esteirana abonouse as goleadas. Se na anterior xornada superou o Calo por 3-6, nesta impuxose a Vistalegre por 5-1. Os azulgrana tomaron a iniciativa no encontro e fixeronse co esférico, creando as primeiras ocasións do partido e perforando a meta visitante no 24. Elías Russo abriu a lata e 2 minutos máis tarde Roberto Lago marcou o 2-0. E antes do descanso, a Esteirana mandaba por 4-0 grazas a 2 tantos máis de Russo, que firmou o seu particular hat-trick. Na segunda parte, o Vistalegre fixo o gol da honra e no 65 Lago puxo o definitivo 5-1. Con este triunfo, os muradáns son 11º e seguen a 7 puntos do descenso.